Esta tarde no programa imos falar con esa muller de Lugo acusada de roubar preto de 100.000 euros ao seu fillo menor de idade, Antón López. Precisamente estás con ela neste momento. Pois sí, aquí estamos con esta nai que, bueno, pois está vivindo momentos e meses moi complicados. Acúsana de roubar a herdanza do seu fillo. É a primeira vez que vai a falar en directo nun programa de televisión e quere facelo, e escollo o noso programa porque di que durante estas semanas, dende que se celebrou o xuízo, que creo que foi hai 2 semanas na Audiencia Provincial de Lugo, se dixeron moitas mentiras. Vai a explicar iso de que foi cos cartos do seu fillo cando foi a Turquía a facerse unha operación estética. Ela di que esos 90.000 euros que se gastou están todos documentados e asegura que todo isto é unha persecución por parte da familia paterna. Seguimos no Quen anda aí, de seguido imos conectar co compañeiro Antón López para escoitar a esa muller acusada de apropiarse de máis de 97.000 euros do seu fillo menor de idade, pero antes imos explicar un pouquiño máis o caso para lograr entendelo, e para iso témonos que retrotraer ata o ano 2019. Nese momento, o menor herda os bens do seu pai falecido, uns bens que ascenden aproximadamente a 100.000 euros. A nai tamén asume a custodia do menor e, con iso tamén, a administración de todos os seus bens. Ben, pois nos seguintes 3 anos, no que vai entre 2019 e 2022, atención porque a nai transfire 97.274,24 euros desta conta do menor. Ela fai pagos con este diñeiro, retiradas de cartos e traspasos entre contas, presuntamente, e nun momento, ademais, no que a Xunta declara ao menor en situación de desamparo con carácter urxente porque asegura que vive nun lugar insalubre, que ninguén atende a súa alimentación básica, etc. En base a toda esta situación, o neno é declarado en situación de desamparo con carácter de urxencia, como dicíamos, e a propia Xunta de Galicia asume a súa tutela o día 17 de xaneiro de 2022. Juan, esta presunta estafadora, enfróntase agora a 3 anos e medio de prisión. Precisamente o noso compañero Antón López está con ela e nos vai contar a súa versión, Antón. Sí, xa estamos preparados, xa está preparada, ela estaba escoitando precisamente eses datos que estaba dando Raquel e eu creo que lle dabas un pouco a cabeza como dicindo non é así. Estaban falando de cando a Xunta adquire a tutela do menor, do seu fillo. Que tes que aclarar sobre ese asunto, por exemplo, entre outros? Que não investigaram, não foram ver nada se a casa tinha ratas, se estava suja, se ele não comia, se não fizeram nada, não investigaram nada, não acusaram por... Foi acusações e non tive como defenderme. Creo, ademais, que ti cedes a tutela de xeito voluntario do teu fillo a Xunta e tamén a familia paterna e que é temporal. Isto é moi importante, o dixeches ti, é temporal, porque ti non te vías en condicións de darlle a mellor vida. Porque não estava bem com a depressão, com o que passava, pero não podia. E foi eu que pedi que me ajudaram. Vamos agora, se te parece ben, a explicar exactamente que pasou con eses cartos, con eses case 100.000 euros. Por que cambias da conta bancaria do teu fillo a túa toda esa cantidade tan grande de cartos? Porque queria dar a mesma vida que meu filho tinha quando vivíamos com seu padre. Eu fui tirando conforme fomos vivendo. O teu abogado díxome que todos os gastos están contrastados e pódense demostrar. Sí, está todo reflejado nas contas. Que tipo de gastos son? Porque estamos falando de 90.000 euros, digo 90.000 e non 97.000 porque di que 70.000 son dela. Entón, facendo unha división moi rápida, sae a 30.000 euros por ano. Que gastos eran? Gastos em casa. Em casa, bueno,
em seus jogos de consola, em suas coisas, ao futebol, a gastos com ele. E traballabas Sim, durante ese tempo? e sempre trabalhei. Eu dicía no avance que facíamos antes de que ela pensa que todo isto é unha persecución por parte da familia paterna cando morre o pai no ano 2019. Por que pensas isto? Porque quando me cambiei para Ribadeu já foi por isso, porque se deixa o carro no talher, a senhora vai ao talher especular. Se vou em todos os sítios, está ela perguntando por mim. E a gente me habla e me chama e diz, mira, é que fulana vino e perguntou disso e falou disso e tal. Então, Outro dato tamén moi importante para ela é que cando falece o pai do rapaz, o día seguinte non, pero creo que a semana seguinte, o día seguinte de falecer, ti recibes unha carta do avó da familia paterna para que arranxe xa a herdanza. Porque a herdanza non se compoñían solamente de cartos, de efectivos, sino que tamén había fincas e casas. sim, havia fincas e casa. E no dia seguinte, tenho lá a data na carta, tenho a carta guardada. E que pasou con esas propiedades? Está intacta, está aí. Tenho toda a documentação aún. Está do jeito que tem que estar. E os cartos foi porque lo necessitei para ele, para manter a vida que ele tinha. Ele, nós, eu e outro hijo. Está no plato o noso compañeiro Luis Pena, que é o noso abogado, que quere tamén falar contigo. Sí, hola, boa tarde. O primeiro que quería preguntar en este caso, sabemos que hai unha petición de condena de administración desleal. Isto ven a significar que os cartos do fillo foron malgastados. A primeira pregunta que se fai en estos casos é se se seguiu o procedimento correcto, o legal. É dicir, cando hai cartos de un menor ou cando hai propiedades dun menor hai que pedir permiso ao xulgado a través da Fiscalía. Fíxose isto? Não fiz porque eu não sabia. A segunda pregunta é evidente. O escoitala falar me dá a sensación de que é estranxeira. O ser estranxeira non vai a ser un atenuante, pero sí que pode ser tida en conta en canto a intencionalidade. Canto tempo leva vivindo en España? 17 anos. 17 anos. Bueno, pois a cuestión é que... 7 anos, non? 7 anos. 17, perdón, 17. Sí. Pois a cuestión principal en estos casos é que non podemos nunca facer movimentos nin retirar cartos dos menores ou dos incapacitados, agora xa non hai incapacitados, pero sí de persoas que teñan unha necesidade especial de garda e custodia sin seguir o trámite, que implica sempre contar con unha autorización judicial que é a que vai decidir se os cartos se invirten ou non se invirten en beneficio do menor. Isto é un problema, vai a ser un problema para ela, pero é o que marca a lei. Unha última cousa, ocupou titulares de prensa ese viaxe que fixo a Turquía para operarse, para facerse unha operación estética. Ela ten, xa para rematar, a explicación dese viaxe. Que eu tinha também dinheiro, eu trabalhava. Então, o dinheiro da cirurgia não é del niño, nunca foi del niño. Queres dicir algo máis? Moitísimas grazas por estar con nos, de verdade, e darnos a testemunha desta nai que recordamos que enfrontase unha pena de 3 anos. E o xuízo é posible que por unha cuestión técnica teña que repetirse ou que sexa o xulgado penal de Lugo que dicte sentencia, porque a celebración do xuízo foi na audiencia hai 2 semanas.